votar, manifestádevos, que para eso estamos en democracia e temos o dereito a votar. Pero aparte eu vou vos pedir que votedes a alternativa. E por que vos vou pedir o voto? Porque quero que poidamos ter a oportunidade de demostrarvos que as cousas en política se poden facer de outra maneira. Quero que teñades que nos dedes a oportunidade a nós de demostrar que se pode gobernar e facer as cousas ben. E sobre todo quero que nos dedes a oportunidade de gobernar. Porque aquí ven outra parte escabrosa de toda esta campaña e precedentes anteriores e posteriores. Aquí hai quen pensa que nós levamos un lote de tempo, constituímos un partido, fomos a Madrid a registralo, andamos de paseo daqui para aló, vamos visitar os veciños, gastamos do noso diñeiro en facer todas estas cousas, e que isto todo facemos para xuntar un puñadiño de votos para levarlos a dous para que gobernen. E non, señores, non porque tiñamos que ser un pouco tontos. É dicir, nós estamos facendo todo isto porque creemos que somos unha alternativa real e que podemos gobernar a Abegondo. E vou ser moi clara e moi contundente, para que poidades dicilo ao salir daqui coa mesma contundencia que vou dicir eu. Non lle imos dar o goberno ao señor Santiso, non lle imos dar, que quede claro. Porque, pese a que algúns teñan moito interés en decir que lle imos dar, o millor non é tan difícil entender que hai que vender o voto útil. E o voto útil, o millor, é o daqueles que saben decir non votedes a esta e os que van con ela porque lle van dar o voto ao señor Santiso. Votádenos a nós, entendedes? Entonces, recalcar que para aqueles que lle oiades decir eso na taberna non é así. Nós non estamos aquí para darlle os votos a Santiso. Pero vou ir máis aló, tampouco estamos aquí, e creo que neso coinciden os compañeiros, tampouco estamos por conversacións particulares que eu tuven, non? Tampouco estamos aquí para acceder a un goberno con calquer tipo de concesión que vos este sangrando a vos, o povo de Abegondo. Non estamos dispostos. Aquí nun momento dado houve 4 dedicacións exclusivas e eu non vou decir que eu non estaba aí porque sería mentira, pero non estaba de acordo no primeiro momento, non estaba de acordo no do medio e non estaba de acordo ao final cando me fun para a casa. E esa, entre outras varias ou moitas, foron as razóns de que eu decidira, como dixo Roberto, non quedar malí e irme para a casa. Pero que tampouco estamos de acordo con que haxa 3 dedicacións exclusivas, porque se cacarea moito as 4 que houve noutro momento, pero nadie fala das 3 que ten agora o señor Santiso. A del, a do teniente de alcalde e a da súa secretaria, que podedes creer que saltan cara como cualquera das dedicacións exclusivas que había antes. O sea que nin 4 nin 3. O Concello de Abegondo probablemente chegalle moi moito con ter un alcalde con dedicación exclusiva que xestione os intereses de todos e que traballe por e para o pueblo de Abegondo, que iso é o que ten que facer. E aí gustaríame puntualizar outra cousa. Hai quen agora está tendo moito interés en decir que claro, si non entran los que están, nin plan, nin outra cousa, porque claro, a Xunta está gobernada por quen está gobernada. Que non vos engañen, mirade de arredor, mirad o Concello de Cambre, mirad o Concello de Oleiros, mirad o Concello de Ordes. Esos 3 exemplos que vos acabo de poñer están gobernados por alcaldes de distinto signo político, que ningún deles é do que goberna a Xunta ahora mismo. Incluso dos exemplos que vos acabo de poñer son candidaturas independientes como somos nós. E pese a non ter un alcalde ministro de Galicia, fan cousas.